física na casa, actividade saudable. Hoxe facemos unha sesión onde utilizamos un montón de material alternativo. Para sobrecarga, unhos bricks, poden ser de leite ou de outro material, unhas toallas, que foron as que empregamos o día anterior, a esteriña, a cadeira, ou sexa, que vamos un pouco a resumir en uso de materiais variados para crear circuitos e propostas de actividade física, pois eso, con certas sobrecargas, con elementos que temos na casa. Ben, quentamos un pouquiño. Para iso, soltamos de novo, relaxamos a musculatura, destensando. Brazos tamén, sueltos, caídos e relaxados, arriba, deixamos caer, mobilizamos pescozo, flexión, extensión. Recordade, ombreiros sempre relaxados, caídos e un pouco cenguidos atrás, mantendo unha postura erguida e alineada, laterais, orella a ombro, suaviño, semicírculos por diante, hacia outro lado. Buscamos un ritmo respiratorio cómodo, collo polo nariz, ombreiros hacia atrás, expulso pola boca, recordade, e que sexa unha dinámica respiratoria fluida, cómoda, relaxada e hacia a apertura torácica, adiante e atrás, movimentos variados, subimos os brazos, usando a respiración, dinamismo nas pernas, amplitud arriba, facendo xa casi unha sensación de estiramento, o mesmo hacia os lados, con certa inclinación de tronco, brazos paralelos, eso é, abrimos, expulsando máxima apertura, cóbado, moneca, hombro, eso é, abrimos, pechamos, quentamos antebrazos, hacia atrás, eso, tamén as monecas, poquinho, flexión de xeonllo e vou facendo uns xiros, abrindo, aí, mobilizo un pouco a cintura, movimentos de pelve, círculos, adiante, atrás, balanceos, flexión, extensión suaviña, unha semisentadiña moi suave, xunto pés, o mesmo pero círculos, de lado a lado, estendo talón, círculos interno e externo de cadeira, cambio, eso, moi ben, estiramos un pouquiño todo o corpo mediante algún exercicio destos posturais, xeonllos no celo xuntos, palma con palma, arriba, expulso, arriba, atrás, expulso, sempre tensión no abdome, arriba, atrás, expulso, última xa, arriba, atrás, expulso e arriba, moi ben, abrimos os pés en apoio de anchura de cadeiras aproximadamente, desplegamos, eso é, aí, respiramos con insistencia en abrir tórax, dúas máis, unha máis.
unha man na cadeira, a outra por arriba, abrimos un poquinho máis, empurro, cruzo, cada vez que boto aire procuro unha maior amplitude de estiramento. Regreso, cambiamos. Regreso, cruzo dedos, propulso hacia diante hombro, ombreiros adiante, espalda redonda, vedelo aí. Vou a un lado, dedo de frente, vou a outro, como cambio o peso e traslado de lado a lado, arriba, subo, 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 hacia atrás, por este lado, mentres proyecto tronco adiante, cruzo dedos por detrás, lixeira flexión de xeonllo, ombreiros ben atrás, cóbados ben extendidos, subo, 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 flexión de tronco, baixo, profundo, máis, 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 cando chegue a baixo estendo xeonllos, estendo rodillas aí, va, brazos moi altos, flexión e recupero. Moi ben, seguimos, vamos cos toallas. Aí van. Vamos a realizar aquí dous movimentos que vamos a repetir durante 30 segundos e vamos a utilizar a guía do cronómetro específico que tengo o propio teléfono para realizar unos 6 minutos de traballo continuo. 6 minutos de traballo a intervalos de 30 segundos de dous tipos de movimentos, deslizamentos sobre as toallas de lado a lado e vou dar a iniciar, vamos a facer solamente eses dous movimentos repetitivos, cada 30 segundos cambiaremos. Listos e listas, o primeiro vai a ser desplazamentos laterais para traballo de aductores. E todo isto é quecemento cardiovascular de activación. Vamos alá. Entrenamiento. Y simplemente me apoyo y de lado a lado. Sí, ¿no? Sí. Vedes que movimiento dinámico de lado a lado, unha especie de patinador lateral, deslizo, deslizo. Vou poniendo un ritmo respiratorio cómodo. De lado a lado, apoyados no respaldo. 2, 1, 3, descansar. Y 2, detrás, te faltan detrás, 11 series. detrás, detrás, dinámico, dinámico. Eso é. 6 minutos de traballo en intervalos de 30 segundos, 2 exercicios. Tronco erguido, sigo en apoio do respaldo, outra man no costado. 3, 2, 1. E volvemos ao primeiro. Descansar. E 2, lado 1. a lado. Te faltan 10 series. Eso. Xa levamos unha primeira serie, son 6 en total. A primeira serie que durou 1 minuto, por 6 series, 6 minutos continuos de deslizamentos laterais e adiante atrás. Unha alternativa moi 3, cómoda porque estamos facendo un espacio moi descansar. reducido 2, 1. Te faltan 9 de traballo muscular e de traballo cardiovascular. Estendo, tronco erguido. Voltamos e terceira serie. Comenzamos 8 series. o ecuador do traballo. Levamos 2 minutos, vamos a polo terceiro. De lado a lado.
momento, Te faltan atrás, 7 atrás. series. Sigo, muy bien. Ya estamos na cuarta da serie. 2, 1, 3. Voltamos de Descansar. frente, 2, lateral. 1. Te faltan 6 series. De lado a lado, deslizando, ritmo respiratorio. Xa noto como entran en calor tanto as pernas como todo o resto do corpo, noto que a circulación aumentou. 3, 2, 1. 3. Descansar. 2, 1. Atrás, Te faltan 5 series. Tres, 2, 1. volvemos. Descansar. 2, 1. Te faltan 4 Ben, series. dúas últimas. Entramos no quinto minuto. Quedan o quinto e o sexto para rematar esta primeira parte aeróbica de traballo de resistencia orgánica, de traballo respiratorio, metabólico. Tres, 2, 1. Por último, Descansar. 2, 1. Te faltan 3 series. último exercicio da quinta serie. Atrás. Tronco erguido sempre, mantendo a postura. A amplitude vadela marcando, sin as vosas posibilidades. 3, 2, Último xa. descansar. 2, 1. Estamos Te no sexto faltan minuto. 2 series. De lado a lado. Tres, 2, 1. 3. Último Descansar. xa. 2, 1. Últimos Te 30. faltan 1 serie. Entrenamiento. Unha alternativa ás carreiras moi boa. Tres, 2, 2, 1 3. Descansar. 2, 1. e tempo Tiempo completado. completado. Eso é. Moi ben. Listo, primeira parte. Soltamos, relaxamos a musculatura que acabamos de traballar, respiramos. Recuperamos esta pequena débeda de oxígeno. Pasamos a os breaks. De momento collemos un só, porque vamos a facer agora así. Ben, imos entón cos bricks. De momento facemos un traballo tamén similar ao que acabamos de facer na silla, ou seja, un traballo de non parada, continuo, onde vamos ir cambiando de exercicio en exercicio ou de movimento en movimento, mellor dito, de xeito continuo sin parada, para xenerar tamén un efecto de adestramento da resistencia cardiovascular, ademais do propio efecto de tonificación ou de desenvolvemento da forza que facemos con esta pequena sobrecarga.
En este caso, como vamos a utilizar solamente un brick, un quiliño de peso, vamos a facer movimentos funcionais. Ou seja, que non é solamente un grupo muscular, sino que son grupos musculares enlazados, como xa viñemos facendo, pois, ou viñemos explicando ao longo desta serie de vídeos. Veña, collemos coas dúas mans, tronco ben erguido, sempre os xeonllos cando estou de pé dinámicos, semiflexionados, e facemos este tipo de movimento. Pois veña, e un, e dous, e non vai haber parada, vai haber a mínima transición posible entre un movimento e outro. Estábamos facendo xiros cos brazos estendidos a un lado, cambiamos de lado e veña, a outro, sigo, xiro, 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 eso é, brazos máis ou menos extendidos, movimentos por diante, cambiamos a movimentos por detrás da cabeza, eso é. Xa implican maior movilidade de ombreiro e de tronco. Sigo con movimentos envolventes alrededor da cabeza. Levo por detrás, traigo por diante. Cambiamos de sentido hacia outro lado. Xiros, con ese tipo de movimentos envolventes alrededor. Manteño esta respiración fluida, cómoda, acomodada ao meu ritmo. Flexión e extensión adiante, flexión lixeira de xeonllos, de tronco profunda. Eso é. Vamos alá. Levo o brick hacia o chan e estendo por encima da cabeza a máxima extensión. Arriba, sigo con este tipo de movimentos dinámicos. Cambiamos agora só unha man coa dereita e agarro, empurro, arriba, brazo contrario, sube e logo descende. Movimento lateral, vedes que me inclino por él. Arriba. Cambio de man. Arriba. Un empurra en baleiro. Sigo, collo o brick as dúas mans, flexiono os xeonllos moi profundo e por encima da cabeza. Traigo o brick cerca de min, estendo. Toco co cartón abaixo e o estendo por enriba da cabeza. O traigo por diante miña, por diante do corpo pegadiño. Eso, sigo. Cambiamos a unha man, como si o quixese lanzar de lado. Aí. Vou sobre un pé e vou en diagonal ao lado contrario. Vou hacia unha perna, diagonal, lonxe. Sempre control no tronco, espalda con lixeira tensión na zona lumbar. Cambiamos. Arriba. Subo. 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 Arriba en diagonal, lado contrario. Segunda volta a todos eles, collo coas dúas mans e veña, ao lado. Non stop, non parada. Ao lado, círculo, xiro. Cambio hacia outro.
se fose un moinho, círculos arredor da cabeza. Circundución de hombro alrededor da cabeza. Sin parada. Respiración continua. Fluida. Cambio de lado. Por diante, flexión de xeonllo lixeira e é como se quixese lanzar por detrás da cabeza. Aí. Estendo sempre certo tono no tronco, con control na baixada. Estendo máis ou menos brazos arriba. Cambiamos ahora a un lateral, agarramos e empurre do cartón de leite do brick de maneira lateral. Eso é. Brazo contrario, fai o xesto dinámico, por eso son movimentos funcionales, coordinados e fluidos. Cambio de lado, mesmo, e arriba, inclino, subo. Sigo con esta inclinación lateral. Collemos de novo. Flexión de xeonllo profunda, unha sentadilla profunda, levando o cartón ao chan, ben por diante nosa e encima da cabeza. Enriba, eso, estendo. Por último, cambiamos en diagonal, arriba. Levo de un pé ao lado contrario, o máis alto posible, de unha flexión de tronco a unha extensión total. Cambio, último xa, estendo do pé ao lado contrario, abrindo ben, con corrección postural, con control en ese movimento fluido, dinámico. De apertura, que implica as cadenas posteriores cruzadas, toda unha serie de músculos que actúan de maneira coordinada e conxunto. Unha máis. E listo, moi ben. Volvemos a soltar ombreiros. Ampliamos a respiración torácica. Ben, para rematar, utilizamos todo xa de maneira integrada. A cadeira de novo, a esteriña tamén, que a temos aquí, de momento un pouco esquecida, os bricks, etc. Imos crear unha serie de exercicios en circuito. Ahora sí que xa van a ser exercicios máis localizados de xito analítico por diferentes zonas musculares. Comezamos, por exemplo, cos bíceps. Vamos a traballar 15 repeticións, entre 15 e 20, dependendo do exercicio, os que atañen a músculos musculares, a grupos musculares máis potentes, pois traballará máis tempo, hasta un pouco agotados. Tronco ben erguido, xeonllos
semiflexionados, arriba. 1, 2, cobados cinguidos ao costado. 5, 6, 7, 8, 9, 10, sigo. 11, 12, 13, 14, 15. Vamos á cadeira, sentadiñas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Imos ao chan, porque estamos cambiando brazos, pernas, tronco. Imos ao chan e dende apoios de más e pés, estendo. 1, 2, V invertida. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, unha máis, e 10. Arriba de novo. Cambiamos de novo os bricks. Vamos a facer un traballo desde o ombreiro de tocar arriba e voltan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Cambiamos a cadeira de novo por detrás. Elevacións de talón. 1, 2, 3, 4, hasta 10, 6, 7, 8, 9 e 10. Colocamos solo un pé detrás e 5 máis en cada pé, porque os xemelgos son músculos moi potentes, poden con maior esforzo, e 5, cambio, maior traballo, e vamos a sobrecargalos un poquinho. 2, 3, 4, 5, e cambiamos, voltamos a esteriña, en este caso traballo hacia arriba, de glúteos, apoio, mans arriba, e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, arriba. Repetimos, segunda serie, y bíceps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Cambiamos. Sentadiñas. Y 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Imos ao chan. Extensión y 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Venga, vamos a cos últimos. Imos cos brazos por encima da cabeza, estendemos. 1, 2, 3, sempre xeonllos semiflexionados para ter eses xeonllos activos, para que absorban mellor o movimento. Veña, 5, e absorban todo tipo de, de movimentos e que nos permitan ter un maior equilibrio e que nos eviten lesións. Vamos a la por detrás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só con unha. 1, 2, 3, 4, 5. Cambiamos sobre a outra. Talón por detrás. 3, 4, 5. Voltamos. Último xa. Extensión de glúteos. Ponte arriba. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, listo. Moi boa. Moi ben, xa completamos o traballo principal de hoxe, que consistiu en esa parte de quecemento específico con desplazamento sobre as dúas toalliñas. Despois fixemos outro traballo de manipulacións dos bricks e por último este circuito xa máis específico para os diferentes músculos. Tócanos soltar, relaxar e estirar. Utilizamos a cadeira. Soltamos aí as pernas. Aí. Estendo xeonllos, balanceos. Flexión, extensión de xeonllo. Movementos laterais suaves. Soltamos arriba brazos. Vedes que estou sentado na parte anterior da cadeira para ter liberdade de movimentos. E relaxamos, cruzo unha perna sobre a outra, baixo ombligo, abaixo, estiro, cambiamos, despaciño abaixo, usamos sempre a respiración, recordade, e podedes ir facendo as variantes dos exercicios similar ao anterior en este caso, pero abrazando e estendendo o tronco. Usade as variantes de exercicios que mellor se acomoden ás vosas necesidades. Tronco erguido, estiro, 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 tiro hacia min, do xeonllo, cambio, cruzo, vertical, si pode ser o tronco ben erguido, soltamos, abrimos, cos antebrazos separo, os xeonllos baixo o tronco, deixo os xeonllos ben abertos, continuo e abaixo, apoio mans, saco hacia adiante o peito, estirando ben o tronco. Flexión de tronco, en este caso, miro o ombligo, o máis posible abaixo, abaixo, abaixo. Arriba o man, contraria, voltamos. Unha perna flexionada, a outra ben extendida. Vamos a intentar chegar á punta do pé e tirar hacia atrás. Despaciño, cambio, estendo, contraria. Tiramos, si podemos, da punta do pé hacia o xeonllo. Regresamos. Seguimos sentados, verticais. Paso por diante unha man ata o respaldo da silla e agárrome a él tirando ao lado contrario, xirando o tronco ao lado contrario, deixando o ombreiro máis atrás posible, intentando descoatalo, desconectalo do noso tórax. O mesmo, xiro ao lado contrario. Soltamos, moi ben, cruzo dedos, ou adiante, adiante. Rematamos como comezamos, con estiramentos globais de tronco, arriba, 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 boto aire
e tiro todo arriba que poida e lixeiramente atrás. Vamos ao lado. Cambio de lado. Volvemos. E listo por hoxe. O próximo día outro circuito. Grazas, veña, ánimo.